Hoxe vamos a facer unha práctica sobre fosilización e fósiles. Bueno, vamos a ver, que é un fósil? Antes de nada tenemos que definir. Un fósil é un resto de calquera organismo vivo que viviu noutras épocas e de alguna maneira quedou preservado para que nos podamos observarlo. Por exemplo, se eu vos enseño este fósil deste peixe, entre unha zona de arxilas ou limos, pois quedou perfectamente preservado. Este é un fósil. Pero tamén é un fósil, por exemplo, este xilópalo, que ven sendo un tronco fósil de un árbore que de alguna maneira se mineralizou. Como é posible que cheguen hasta nós seres vivos que viviron en, bueno, pues hai, por suposto, millóns de anos, non? Pois o primeiro que tedes que entender é que para realizar o proceso de fosilización hai que practicar unha sustitución de a materia orgánica por materia mineral. Dados conta que os seres vivos estamos feitos de materia orgánica. Entonces, no esquema se pode visualizar como unha vez que un animal, unha planta, quedan atrapados en un ambiente normalmente con ausencia de oxígeno, con anoxia, as bacterias non realizan un bo nivel de putrefacción. Unha das condicións importantes é que se produzcan en ambientes lacustres, en ambientes nos fondos con pouco oxígeno, e desa maneira, no fondo mariño, desa maneira se van sustituindo materia orgánica por materia mineral e iso vai a facer que se preserve entre nós. Podedes observar aquí no esquema, como por exemplo aquí nos conta como un ammonites morre, se vai quedando en unha zona entre limos e sedimentos e vai sendo sustituído hasta que, de alguna maneira, vai aparecendo un molde que é a huella que nos deixa entre os sedimentos e o propio animal, sustituindo o caparazón, que é máis fácil de fosilizar por ser esa materia mineral, e logo nos aparece a parte interna prácticamente é sustituída, insisto, a parte orgánica máis blanda é a que desaparecerá e será sustituída por materia mineral. Vamos entón a entender un pouco o proceso, para o cual vamos a apoiarnos desta piña que vedes que está apresada entre estes sedimentos que seguramente pertenecen a unha antigua duna. Isto é unha calcoarenita. Normalmente son partículas de area cementadas, ou ben por sílice, ou ben por carbonato cálcico, e en algún momento esta piña caeu e deixou outra piña veciña un molde, e aquí esta piña está, digamos, un pouco mineralizada, de aí que non se nos estropease. De feito, é un fósil que estaba cerca de un fondo mariño porque aparecen aquí tamén restos de seres que viven no fondo da auga. Isto é un, digamos, un proceso previo ao que sería unha fosilización completa. Aquí tamén se ve outra pegada, outra huella de outra piña que tamén estaba seguramente formando parte deste conxunto desta duna próxima a unha. Ben, en estes peixes que vos enseñaba antes, pois tamén se ve perfectamente que todavía se conservan partes das escamas, estes son dous exemplares moi bons, se conservan as escamas do animal cando vivía en este ambiente de grano moi fino, seguramente unha capa de arxila moi fina, de tamaño de por moi fina, que generou esa falta de oxígeno e esa preservación e logo aparece tal cual o vemos. Ben, claro, hai elementos moito máis fáciles de fosilizar. Por exemplo, este que é un colmillo de un tiburón de outra época, seguramente un charchaladón, que sabedes que renova moita a dentadura, por ser xa moi duro o material, fosilizan con relativa facilidade. Pero outras veces non é tan duro, pero pertenece, por exemplo, á estructura externa de un bivalve. Isto é unha cuncha. O que pasa é que, imaginadvos, isto sería unha cuncha natural, tal como a tocamos hoxe en día, ou esta, e este sería un fósil. Seguramente entre un e outro pois hai máis de 60 ou 70 ou 100 millóns de anos de diferencia, non? Hai un parecido bastante grande
E aquí se pode observar como este proceso de formación de conversión, mellor, de rochas, de sedimentos en rochas sedimentarias é quen favorece a preservación desta cuncha. Entón, aquí podemos observar perfectamente como era a cuncha dun bivalvo, recorda bastante o que sería hoxe en día unha zamburiña, o berberecho, se ven perfectamente os canales, e claro, a parte interna está enchida de sedimentos e aí prácticamente a materia orgánica ten desaparecido. ¿No? Poderíamos observar moitos destes tipos de fosilizacións de bivalvos. Mira aquí, se pode observar, digamos que o material interno e a parte externa do fósil, que a cuncha, que foi, por suposto, insisto, moito máis fácil de preservar. Ben, hai fósiles que nos serven, unha vez que coñezamos a idade, hai fósiles que se chaman fósiles guía ou fósiles característicos dunha determinada época. Por exemplo, se eu vexo un trilobites, isto non é un trilobites, realmente unha maqueta que representa un exemplo de trilobites, sabería, por exemplo, decir que estamos falando de un fósil guía da era primaria. Por que? Porque os trilobites aparecen en ambientes mariños, como artrópodo, en esa época. E ademais se extinguiron a partir desa época. Non hai ningún representante nin na era secundaria nin na era terciaria. Por lo tanto, cando nos atopemos este fósil, podemos datar con relativa facilidade sin acudir a outro tipo de métodos como o método do carbono 14 ou o método do fósforo, etc., para saber a que antigüedade nos estamos referindo. Por suposto que hai moitos fósiles guía, non? Hai os belemnites, os ammonites, por exemplo, son fósiles guía da era secundaria. Estos son maquetas, o sea que isto non serían reais, estos serían belemnites, que son como especie de plumas de un antigo calamar. Son fósiles guía da era primaria, da era secundaria, da era terciaria e da era cuaternaria. Ben, me gustaría tamén que tuverades en conta que non solamente se fosilizan animais, sino que tamén se fosilizan plantas. Por exemplo, a min me parece poderosísima ainda que, bueno, os que os atopan, os utilizan como, os venden como poesía papéis e como algo que non ten nada que ver coa ciencia, pero, por exemplo, eu creo que o encontrar este tronco fosilizado que se ven aquí perfectamente a codia da árbore, ao pulilo se pode incluso observar todos os vasos condutores, os liberianos, os leñosos que esta árbore tiña no momento no que estaba vivo. Foi no momento en que este árbol morreu, quedou seguramente sepultado e foi sustituindo a materia orgánica propia dos tecidos do floema, do xilema, por materia mineral, cando se formou esta pedra, vedes que é contundente, e que este pulimento ao que o someten para que sexa máis atractivo para o comercio é que nos vai a permitir ver con todo o uso de detalles como era o tronco fosilizado na parte interna. ¿No? E, por suposto, se poden ver incluso esta especie de estructuras da codia. Isto é o que lle chamamos xilópalo. É un exemplo dun fósil, dun tronco fosilizado mineralizado. Ben, recordade, e acabamos xa, que agora vamos a dedicarnos a ter estes fósiles fósiles guía, e os identifiquedes, que tamén pode axudarnos como fósil o molde que deixa a huella, a pegada de calquera resto, porque a veces sacamos información polo resto directamente, tanto como pola pegada que pudo preservarse en eses ambientes sedimentarios donde se producen esa transformación de materia orgánica en materia mineral. É certo que non é un proceso inmediato nin automático. Hai moitísimos seres que se destruen e que pasa o tempo por eles, as bacterias e os organismos descomponedores, os fungos, os destruen e non queda ningún tipo de resto. Pero un de cada 10 millóns se estima
de cada seres é capaz de preservarse e de alguma maneira pois podemos hoxe en día poder estudiar especies que se extinguiron, poder estudiar series evolutivas, poder ver como poderon ir cambiando e como un bivalvo con lixeiros cambios foi dando orixen a outros bivalvos. E despois, a veces, nos atopamos con sorpresas, como foi o caso do celacanto, ese peixe que, cando hicimos antes o fósil, o dábamos por extinguido, hasta que os mariñeiros atoparon no fondo mariño o que era un celacanto vivo. Entonces nos temos conta de que non solamente aparece como fósil, sino que tamén aparecen por restos dos seres vivos. Queres facer alguna pregunta? Non vos parece un proceso impresionante? Mira, na turritela, unha terebrátula, son fósiles da era secundaria. A Península Ibérica está chea de, mira, un eurizo, se ven aquí perfectamente as huellas do que eran as púas, aquí coa estrutura pentámera típica do eurizo. O sea que temos un montón. Con estas caixas e con algunhas outras poderemos estudiar os principais fósiles de cada unha das cepas. Faz alguna pregunta? Sí. ¿Qué pasó en el proceso de fosilización del xilópalo para que mantivera distinta coloración das partes? Bueno, pois, evidentemente, aquí aparecen, bueno, isto está claro que é unha mineralización, supondo que silicia, non calcárea, e de alguma maneira o proceso de mineralización, estes colores non teñen que ser os colores reais, sino que o propio proceso de sedimentación podía arrastrar cacións que lle deran colores aos determinados materiales que impregnaron e deixaron este color. Si ti crees que estes colores son os que realmente correspondían á árbore, non é necesariamente exacto. Non? O sea, pode ser, pero non ten por que ser exactamente o color natural que tiña o corte desta árbore, sino que pode ser un color engadido polos fangos, polos lodos, polos ións, que colorearon esa especie de elemento que foi o que mineralizou este xilópalo. Vale? Os colores a veces sí que se desvirtúan, non teñen que ser exactamente como eran en eles. Que non se mantene a mesma coloración ou as partes seguen tamén? Bueno, as partes non, porque as partes son mantidas gracias a que a estrutura se preserva. A estrutura do árbol, os tecidos do árbol están preservados por esa sustitución de materia orgánica por materia mineral. Ahora, o que non é necesariamente preservado son os colores originais. Vale, pois, alguna outra pregunta? As copias falsas como do trilobites, como se fan? Vamos a ver, non lle chames copia falsa. Esta é unha réplica. Normalmente se fan por un sistema de moldes. No, este é un antigo molde precisamente de un trilobites. ¿No? O sea, este é un material blando, unha plastilina, se colle o fósil original o de verdade, se introduce en isto, se moldea, se lle saca, para que saca ben a impronta, a pegada, e logo isto se enche con unha resina, ou ben con, aquí nos fixémoslo con escayola, e entonces, unha vez que endura, se despega, e xa te sale unha reproducción que se fan moitas copias para que podamos ver realmente este é unha resina, pero se parece moito porque é unha copia idéntica do fósil original ao que nós pois, non temos acceso directamente. Fósiles, bueno, non é que escaseen, pero tampouco temos nos institutos a posibilidade de ter unha colección, ainda que nós temos unha boa colección de fósiles de verdad, porque estes son fósiles reais, ¿no? Pero este é unha réplica. A réplica non pode ser completa, só pode ser de un lado. Bueno, no, hai maneiras de facerlo por dúas caixas. Mira, aquí, por exemplo, temos unha réplica de un fósil espectacular que, bueno, nós non poderíamos ter acceso, que a rana Puyol. Esta é unha réplica de como do fósil, o fósil original, e eu agradezco moito ter esta especie de copia ou de réplica de como era a estrutura anatómica deste fósil desta rana, que é coñecida entre os xeólogos por rana Puyol.